no anterior mandato estuve aquí en Luneda, as veciñas e os veciños me dixeron que o acceso da estrada provincial estaba nunhas condicións que non eran asumibles, non? Que había que facer un traballo para que a estrada de Luneda estivera en boas condicións. Eu creo que a xente, viva donde viva, ten que ter servicios e ten que ter dereitos. Non pode ser que solo se invista nos grandes núcleos de poboación, todo o contrario. Hai que investir moito nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Había un compromiso que está feito. Como decía a Presidenta de Deputación, nos centrámonos e realzamos feitos, non? En este caso, había un compromiso por parte da Presidenta con este alcalde e tamén cas veciñas e veciñas da parroquia de Luneda de acometer, neste caso, o que era o novo asfaltado da estrada de 3 km que acede a este lugar. No tramo aquí central pois se limita a velocidade a 30 por hora, con dúas marxes para que a xente poida peatonalmente desplazarse, e o resto da calzada pois ten unha calzada xa cas condicións normais, non? Pero que realmente aquí no conxunto quedou moi ben. Era unha petición por parte tamén dos veciños de que neste lugar se limitara a velocidade, porque é un lugar moi frecuentado, sobre todo no verán. Temos unha praia fluvial, temos un torreiro, por tanto, aquí non solamente os disfrutan as veciñas e os veciños da parroquia de Luneda, senón tamén o conxunto das veciñas e veciños da Cañiza e os visitantes, non?